25N ten que deixar de ser únicamente unha data anecdótica no calendario e que ten que servir un pouco máis para lembrarnos as voces de todas aquelas mulleres que sufriron algún tipo de violencia, non? Pero, ademais deso, tamén debe ser, pois eu creo que un canto á esperanza. En que sentido? En que debemos ser, como sociedade, máis cohesionados para chegar a un punto onde a sociedade da que todos formamos parte, aí o medo non teña cabida. Na nosa biblioteca, nas dúas, tanto en Agra de Campos como en Rego da Balsa, como podedes ver, temos un catálogo moi amplo, é unha sección permanente, é dicir, non é algo que poñemos aleatoriamente no mes de novembro ou pensando no 25N, é unha colección, un catálogo, un fondo moi interesante, moi atractivo, dirixido a todos os públicos e que ten, digamos, unha temática moi variada. Vai desde o feminismo, ata a igualdade, ata a educación sexual e afectiva, ata a diversidade sexual, etc. Entón eu convido-vos a que vos pasedes polas nosas bibliotecas. Pero o 25 de novembro no Concello de Carballo, igual que o 8 de marzo que moitos outros días, non se centran só nunha semana, teñen que ser 365 días do ano, porque as violencias machistas non aparecen unha semana en concreto, nin esa semana que todos somos máis, estamos todos moito máis concienciados. Ocorre en calquera día, en calquera mes, en calquera lugar, en calquera contexto. Que esta semana, pois, lle demos máis visibilidade, non quere dicir que o resto do ano non se lle presta a atención que se merece. Todo o contrario, creo que estes días a tele, os medios, como decía Ángeles, toda a prensa recolle e parece que estamos todos moito máis sensibilizados con esta lacra social que non hai maneira de atallar, con este terrorismo machista que acaba coas mulleres e coas nenas en calquera das maneiras, tanto física como psicolóxica, como digital. Esta violencia digital é real e detrás das pantallas están mulleres e nenas que sofren agresións. Creo que é moi importante non esquecernos que, aínda que non sea tan visible, non deixa de quedar oculta. E temos que dar visibilidade, sobre todo para que agora que todo ocupamos con dispositivos electrónicos, que cada vez seamos máis conscientes de que por aí poden vir moitas problemáticas que teñamos. Esta é unha oportunidade para conectar o traballo que se fai nas universidades e os centros de investigación con outras administracións, como neste caso o Concello de Carballo. Porque non podo estar senón máis de acordo co que se acaba de decir sobre que precisas un cambio social, precisas educación e que actividades de divulgación de cara á ciudadanía son as que van facer ese futuro cambio. Pero as violencias o que mostran é o sometemento dunha persoa que exerce violencia sobre outra. Isto é unha manifestación clara desde os albores da humanidade, penso, non? Que pasa? Que nos últimos anos está se pôr de manifesto, non porque se dé agora, senón porque agora se visibiliza a violencia da muller por ser muller, por pertenecer a un xénero en concreto. Entón, este tipo de violencias que agora se manifestan, que estamos vendo, teñen que transmitir ao total da sociedade. Este tipo de actividades de carácter divulgativo, digo, pois creo que son moi importantes, pero por suposto ten que existir a norma, non? A idea deste pequeno seminario, deste pequena charla café, é de chegar un pouco á ciudadanía, neste caso de Carballo, de que queira chegarse a falar con nós, a compartir con nós, é mostrar un pouco como, desde a perspectiva do dereito, abordamos este fenómeno. Non vou dicir criminal, porque son así como moi forte desa xente, pero sí, o é. O dereito aborda a violencia de xénero dunha forma integral. Xa, por exemplo, a lei de violencia de xénero é unha lei que se rubrica lei integral contra a violencia de xénero. Entón, a nosa idea é chegar un pouco á ciudadanía como se está funcionando desde o dereito para poder, non vou dicir eliminar, porque vai ser moi difícil, pero sí reducir este tipo de violencias, en especial desde a perspectiva do dereito penal, que é a rama do dereito que eu me dedico. É verdad que este é un programa de varios días, pero eu creo que a loita contra a violencia contra as mulleres ten que ser unha loita, como dicías ti, 365 días ao ano. Ten que ser unha loita continua.